A xornada de Modei reuniu no coworking do Viveiro de Empresas do Polígono de Barro a 18 emprendedores da provincia. Eles participaron durante 5 meses no proxecto que permitiu lanzar as súas ideas de negocio, recibindo apoio técnico, formación e asesoramento de especialistas. Creo que este tipo de accións que permiten que haxa formación, que haxa o instrumental necesario para ir avanzando na resposta a través das novas tecnoloxías en cuanto a actividade económica son fundamentais. Eu creo que é unha obrigación das administracións públicas. Os recursos que nós xestionamos son os vosos recursos, son os recursos da sociedade, nós somente os xestionamos mentre a xente nos vote e nos permite facelo, e, polo tanto, temos que facer cousas que redunden no conxunto e no beneficio da sociedade. A presidenta da Deputación quixo salientar a calidade dos proxectos presentados pertencentes a diferentes ámbitos. Carmela Silva celebrou que na provincia haxa tantos homes e mulleres con ideas e proxectos para impulsar. Nos sentimos satisfeitos e encantados de que haxa tanta xente, tantas mulleres e tantos homes na provincia de Pontevedra que teñen ideas, que teñen proxectos, que además esas ideas e eses proxectos se corresponden con demandas que existen na sociedade, coa necesidade da creación de novas iniciativas empresariais, de novas iniciativas de actividade económica. Por alcalde de Barro, mentres o apoio ás pequenas empresas é fundamental como ferramenta para o desenvolvemento local. Para min é unha satisfacción ter aquí este polígono no Concello de Barro, ter este vivero de empresas e tamén que a Diputación aposte tanto por estas iniciativas. Algo que quero agradecer expresamente porque eu creo que teñen unha sensibilidade especial en botar unha man a toda a xente que ten ideas, que ten ganas, que ten atrevemento, porque para este tipo de cosas moitas veces fai falta atrevemento. A segunda edición do coworking do Viveiro de Empresas vaise lanzar nos vindeiros meses orientado a unha vintena de proxectos relacionados co emprego das novas tecnoloxías do sector turístico.